de que mañá tendes un acto importante no que vades a entregarlle a insignia de ouro de la Somega a José Ramón Ónega, o delegado da Xunta en Madrid, e eu quixera empezar por felicitalo. José Ramón é un home que sempre nos ten as portas abertas, cada vez que dende Galicia vamos a Madrid, ele é o noso gran anfitrión, sempre ten tempo para nós, está sempre pendiente de calquer cousa que necesitemos, é un dos mellores embaixadores que temos de Galicia en Madrid, e polo tanto eu quero desexarlle pois moita sorte e darlle a miña cordial enhorabuá. Trae moita sorte a insignia que vai a recibir mañá de a Somega, deso podolle dar eu fe, que teño a inmensa honra de ter tamén esa insignia da que presumo a diario e que ademais pois é tamén pois unha referencia para moita xente que en Galicia me pregunta por ela porque esta ten un diseño magnífico. Polo tanto, Xosé Ramón, moita sorte, de verdad que te vas a sentir orgulloso de poder lucir esa insignia que a Somega mañá che entrega. Tamén non quero deixar pasar a oportunidade de felicitar tamén a reelección da directiva da Somega, o seu presidente Julio Ancochea, ao que lle desexo moita sorte de éxitos. E, bueno, o meu cariño especial tamén para todas aquelas persoas que están sufrindo, que pertenecen a Somega e que poden estar sufrindo pois esta pandemia, tanto desde o punto de vista persoal como do punto de vista de amigos que poden estar afectados por este maldito virus. E ter un recordo tamén especial para o doutor Pérez Vázquez, que, como ben sabedes, falleceu na primeira ola da epidemia, curiosamente aquí na nosa terra, en Galicia, na que se atopaba pasando unhos días. Eu sei que a Somega ten agora unhas novas líneas de actuación, que son unhas líneas, desde logo, que van aportar moito á Somega e tamén moito á sociedade. A Somega é un referente para nós porque son moitas as veces que nos ten axudado, porque aglutina a moita xente agora en Madrid e agora tamén coa esa capacidade que ten de estenderse polo mundo, incluso tamén con xente da nosa emigración. Por iso eu lles felicito por esas novas líneas que van a implantar e, por suposto, sempre agradecido á Somega porque fan galeguidade por ali por onde pasa. Neste caso son os referentes da nosa galeguidade por o mundo. Moita sorte, moitos éxitos na nova andaina que estáis comenzando pois, neste período de tempo a Somega. Moita sorte a todos.